Pois estamos en tempo de actualidade local e provincial máis de un Ourense, espacio de actualidade no que retomamos conversas que periódicamente mantemos, neste caso co Grupo Socialista na Deputación de Ourense. Imos a saudar ao seu voceiro Álvaro Vila, alcalde de Taboadela, por certo. Moi boas tardes, Álvaro. Hola, moi boa tarde. Bueno, sabemos que a educación é un dos pilares da nosa sociedade e días atrás saltaban esas alarmas polo anuncio do peche dunha escola infantil na capital, en concreto no populoso barrio das Lagoas, que esta escola estaba xestionada por Cáritas. A Xunta, a verdad, que prometeu que ningún neno se quedaría sin atención, pero o futuro é incerto, sobre todo para as persoas que tamén traballaban nesa gardería. Queren vostedes levar a debate este asunto na Deputación no próximo pleno. Que é o que van a plantexar? Sí, vamos a ver, o plantexamento é moi sincero, é dicir, se se cerra, digamos, esta escola infantil, na zona non hai digamos, ningunha outra escola que poda acoller esta demanda, é dicir, a Xunta fala de que os nenos só faltaría, tendrían, digamos, solucións, pero solucións fora do seu ámbito, digamos, nesta zona concreta das Lagoas. Na zona concreta das Lagoas simplemente hai outra de características non similares, pero, bueno, que son as referentes á universidade. A universidade teñen prioridade, lógicamente. Os traballadores da propia universidade está totalmente, digamos, cuberta cos nenos e nenas dos fillos, neste caso do personal da propia universidade. Entonces non hai, digamos, alternativa. Por outra banda, estamos falando de que, estamos falando dunha institución que, cando nos interesa, decimos que son entidades en ánimo de lucro, estamos falando de que estas plazas todas están cofinanciadas totalmente por a Xunta de Galicia, entonces non se pode artellar, nin se pode condicionar a que non teñan, digamos, as condicións económicas para sustentar, digamos, esta escola infantil. Claro, nos preocupa nese sentido, por eso queremos levar este debate á Deputación, porque recordemos que inicialmente esa escola era propiedade, digamos, da Deputación, que se cedeu no seu momento a Fundación San Rosendo a Cáritas e todo demais. Entonces non hai nada que justifique, digamos, o peche, aparte que é un espacio moi precioso, digamos, para a actividade, digamos, lúdica escolarizar dos rapaces e das rapazas. Entonces non entendemos que se atallen a cuestións económicas simplemente para proceder ao peche desta escola. E outra cuestión está no ámbito laboral, non? As persoas que estaban facendo o seu traballo nesta escola. Indudablemente, estamos falando de 7 familias, 7 empleados que hai neste momento na escola, que indudablemente, eso, sabemos o que pasaría con eles, pero indudablemente están preocupadas por a súa situación laboral. Pero que non vemos absolutamente nada que justifique, digamos, o peche desta escola. Entonces, por eso queremos, a Diputación non pode ser axena a este debate, porque se queda sen referente ningún, digamos, na propia zona, nadie que poda cubrir, digamos, esta necesidade dos pais e das nais a levar os seus nenos e nenas a esta escola. Non hai alternativa posible, e o que se faguería é tela que levar a outro centro da capital, pero xa moi desligados, digamos, do territorio, moi desligados do que é a propia zona das Lagoas. Bueno, cambiando temos outro agravante, é dicir, que está previsto, digamos, o centro da Xunta de Galicia construílo ali moi preto, con que pensamos todavía que a demanda todavía se vai incrementar para a demanda dos traballadores que vayan ao centro da Xunta de Galicia para, digamos, ter os nenos e nenas na escola infantil. Decía, cambiando de asunto, vimos estes días críticas por parte de grupos como Democracia Ourensana aos fondos que se destinan a determinados eventos, como pode ser o Ourensan Fest. Se fala de uns 75.000 euros. Non sei se lle parece pertinente a crítica aos fondos que aporta a Deputación e a Xunta, que tamén aporta cartos a este evento privado no Concello de Pereiro, onde goberna, por certo, o presidente da Deputación como alcalde. Non sei se iso lle parece oportuna esta crítica e se en todo caso tamén estes cartos están ben empregados nesta actividade cultural. Bueno, vamos a ver, como tú ben decías, son 75.000 euros que paga directamente, digamos, a Deputación, pero que aparte está tamén cofinanciada, digamos, por a Xunta de Galicia a través de
de 3 consellerías ou de 3 departamentos distintos, que son de Cultura, o de Xacobeo e Deporte Galego. Este é un evento que anteriormente se facía, digamos, fora de Pereiro, se facía no Concello de Ourense, e que digamos, está potenciando un evento única exclusivamente musical con cargos públicos, e que a non nos pon moitas dúbidas, digamos, no retorno que pode ter, digamos, para o conxunto da provincia, para o conxunto neste caso, que é o que financia, digamos, a Diputación de Ourense. Retorno moi dudoso que teña un retorno, digamos, que justifique esta cantidad de dinheiro público, que o único que fai é mantener un evento privado, con cartos públicos. E, realmente, o promotor non arriesga nada, porque ademais ten un cobro de entradas, ten uns postos que vai poñer ali, que ten outra financiación colindante. Entón, si é verdad que, cuestionamos moito, digamos, que esta inversión tiña que facer a Xunta de Galicia, tiña que facer a Diputación, un evento, digamos, que tiña que ser autofinanciado, por lo menos na súa maior parte. Falando de cartos, sabemos que hai 90 millóns de euros de remanente na Deputación. Teñen o Grupo Socialista algunha proposta para darlle destino a estes cartos? Sí, sin duda alguna. É dicir, é unha modificación que se supón que se vai levar ao próximo pleno do mes de abril. Indudablemente, claro, que vamos poñer encima da cousa da mesa, algunhas que xa pusemos anteriormente, de outras que vamos a poñer agora. É dicir, vamos a, en primer lugar, incrementar o plan Cooperou, a financiación que vai directamente aos concellos. Por outro lado, creemos que se ten tamén que incrementar o plan de estradas, é dicir, a nadie se escapa que o estado en que están a inmensa maioría das estradas provinciais na provincia de Ourense requiere, digamos, un plan estratégico de actuacións sobre as mermas. Despois tamén vamos a demandar que se cofinancien, como fixamos ano pasado, para incrementar a cofinanciación dos conservatorios, daqueles concellos que teñen os conservatorios que están sufrindo unha carga económica moi importante, e que a Diputación de Ourense cofinancie, digamos, estes conservatorios. Outra cousa que puxemos tamén ano pasado, que temos que nos orzamentos non foi posible, pero sí agora o vamos demandar, que nesta modificación que se faga un plan de vivenda, é dicir, a vivenda neste momentos é unha das prioridades máximas que teñen que ter todas as institucións públicas, tanto estatal como autonómica, local e, por suposto, provincial, e queremos que se faga un plan de vivenda para aportar un pouco máis tamén aos concellos para que podan estes afrontar, digamos, un plan de vivenda e poñer vivenda no mercado. E, por último, tamén incrementar o SAF básico, é dicir, a carga económica que estamos sufrindo os concellos con respecto ao servicio que facemos de atención domiciliaria ás persoas, tanto na dependencia que é da Xunta de Galicia, como no SAF básico, que é o que fai a través da Diputación, tense que aumentar, porque a carga económica que estamos sufrindo é moi importante e os concellos estamos moi afogados económicamente a este respecto. Falando dos concellos, tamén queren levar a este pleno da Deputación, o próximo pleno do venres, o financiamento dos concellos abordado xa con outro tipo de obxectivos ou criterios, pero dende o punto de vista estatal e tamén autonómico. Sí, vamos a ver, é moi claro, é dicir, o fío do que dicía antes. É dicir, agora vemos no medio de comunicación, vemos no debate estatal que se vai afrontar a reforma da lei de financiación autonómica. Nos parece moi ben que se aborde e se trate a financiamento autonómica, pero o que non nos demandamos é que ao mesmo tempo e en paralelo se aborde tamén a financiación local, é dicir, os concellos estamos nestes momentos infrafinanciados por parte do Estado e tamén da Xunta de Galicia. Entón, a Xunta de Galicia lle pedimos que o Fondo de Cooperación Local, que os cuartos que nos transfieren anualmente aos concellos, leva desde o ano 2009 sin actualizar, excepto cuando pasado se fixe un pequeno incremento, pero que simple e llanamente que se aplicase o incremento de IPC do ano 2009 digamos, o déficit que ten a Xunta de Galicia cos concellos. Entón, iso é o que levamos á Diputación, porque os concellos cada vez afrontamos máis competencias impropias, competencias que non se financian por parte neste caso, da Xunta de Galicia, e que os concellos non podemos asumir por máis tempo, digamos, este déficit de financiación. Déficit de financiación que, ao final, temos que recaer, digamos, en deixar de facer cousas por nosos veciños e veciñas, e non podemos
vamos a afrontar, digamos, aquelas necesidades básicas que nós queremos facer nos concellos. Asuntos de actualidade temos moitos, moi variados, pero por ir a un concreto que está a ser noticia nestas últimas horas, tamén, pois, de alguma maneira, xera controversia. Estamos falando desa proposta, non, da Comisión Europea de incluir a mina de litio de Doade de Beariz na provincia de Ourense nun plan para impulsar materias primas que temos en Europa e non depender tanto de terceiros. Querélle pedir opinión sobre o particular e algunha reflexión, tendo en conta que cando falamos de aproveitar recursos no noso país sempre pois tamén hai esa parte crítica, non? Que di que non son tan ben vidas determinadas explotacións, chámese minas, chámese eólicas ou incluso pois estamos vendo agora tamén toda a problemática que está a suscitar a implantación da macrocelurosa altri. Dende o Partido Socialista, como ven todo isto? Sí, é curioso porque coincidente no tempo, no pleno do mes anterior, na Diputación, levábamos unha moción onde reclamábamos que a Diputación de Ourense fixese un plan estratégico sobre a explotación minera dos recursos mineros que podíamos ter aquí na provincia de Ourense. Unha moción que foi rexeitada tanto polo Partido Popular como polo Bloque Nacionalista Galego, que non consideraron conveniente. É dicir, nós temos un potencial minero moi importante na provincia de Ourense, e un potencial minero que non podemos deixar de explotar nese momento. Lógicamente, explotalo cas condicións medioambientales correspondientes, cos informes medioambientales correspondientes, que en todo momento sea sostible. Pero quen ten que capitalizar, digamos, eso, somos os propios orensanos, os propios, digamos, concellos donde se asentan, digamos, estas explotacións, ou donde se van a asentar estas explotacións. Entonces, o que requeríamos da Diputación de Ourense é que se faga un plan estratégico e, de alguna forma, tutele a eses concellos ou a eses territorios donde se van a implantar, digamos, estas minas ou onde pode haber ese aproveitamento. Curiosamente, isto foi recitado o mes pasado e agora nos ven totalmente na actualidade. Indudablemente, hai que poñer dúas cousas encima da mesa. Unha, o material estratégico que pode supoñer, a riqueza que pode supoñer para a zona, pero, lógicamente, cos informes medioambientales correspondientes e que a un seguimiento correspondiente para que o impacto, digamos, no territorio sea o mínimo posible, pero si non podemos, entendemos, que non podemos ser ajenos á explotación, digamos, destes recursos mineros que podemos ter na provincia de Ourense. Sí. Antes de concluir, Álvaro Vila, quería comentarlle que en poucos minutos vamos a conversar con unha das impulsoras dun proxecto no que están inmersos 9 concellos, entre eles o concello que goberna vostede, o de Taboadela, o proxecto Rehabita Rural Lab. Non sei se antes de que conversemos cunha das protagonistas dese proxecto quere comentar algo, porque onte sei que houve unha reunión precisamente no seu concello. Sí, nós somos, neste caso, un dos concellos, digamos, que está neste proxecto, neste caso nos toca, digamos, ser o Concello Trator, pero, somos un concello máis. É un proxecto moi ambicioso, moi bonito, donde facemos, digamos, inquedanza nesto que comentábamos antes. É dicir, unha das grandes preocupacións que hai nestes momentos é a vivenda. No rural todavía máis. No rural nos encontramos con unha problemática que son a inmensa maioría de casas en un mal estado, que temos necesidade de poñelas, digamos, en valor, poñelas, digamos, rehabilitadas para poñelas no mercado. E este proxecto vai deso, é dicir, un proxecto onde vai identificar todos estes inmuebles, onde vai de fazer un seguimiento, donde tanto para iniciativa privada como pública, para que nós podamos ser capaces de poñer en valor, poñer no mercado esas vivendas todas baleiras que hai nestes momentos, e moitas delas que necesitan unha rehabilitación para que sean útiles, digamos, sean asequibles para poder vivir no seu momento. É un proxecto moi esperanzador. Ayer dimos o primer paso, unha reunión aquí no Concello de Taboadela, nos reunimos, digamos, para fixar a folla de ruta de aquí para diante. É un proxecto que acabará no ano 2016, a final do ano 2016, cun investimento de 260.000 euros, 269 concretamente, e que, vamos ser capaces de, entre todos, de poñelo en marcha e facer algo, digamos, por rural, para vivenda e para a xente máis necesitada desta vivenda. Moi ben, pois nada, ampliaremos enseguida os contidos e a filosofía de como naceu e como se vai a desenvolver todo ese proxecto, pois cunha das promotoras de impulsoras tamén del, pero será a volta de pausa. Álvaro Vila, alcalde de Taboadela e voceiro do Grupo Provincial do PSOE na Deputación. Moitísimas gracias por estar en Onda Cero e ata unha próxima ocasión.
Moitísimas gracias a vos. Hasta logo. 1:25 minutos, seguimos aquí na radio, non se vayan que temos moito por contar.